Era un mariñeiro de Göteborg e nos seus viaxes adoitaba arribar á costa norte española. Cando chegaba a Santander, encantáballe ir de copas cos seus colegas do barco e tomarse uns tróspiros de caña boa, da barata, da que vendían no norte español. Pero cando era de pagar, adoitaba como facerse o bobo, inda que el controlaba algo de español, xa que nos seus veráns, nas súas vacacións, veraneaba na Costa do Sol, el adoitaba como facer que non oía, facer que non escoitaba ou que non entendía o que lle dicía o camareiro do bar. E de aí é de donde moitos lingüistas pensan que vén a expresión hacerse el sueco, facerse o sueco. Vós que credes? Virá de aí ou terá outra orixe? Apertas.